co tempo que fai, pois complicouse un pouco. Bueno, para min é un placer, unha honra, pois eso, anunciar un novo faladoiro feminista, tamén unha pena, porque estamos xa na recta final destes faladoiros, deste falar en feminino con mayúsculas. Eu creo que están tendo muchísimo éxito e que por fin, eu creo que Lugo merecía pois este tipo de faladoiros para entender de verdade o que é o feminismo. E hoxe temos a Cristina con nós, que nos vai a deleitar seguramente cos seus coñecementos, e espero que a todas e a todos vos agrade e que aprendades moitas cousas e que compartades, sobre todo que saquedes e que faledes do feminismo na rúa, que fai moita falta. Muchísimas gracias, de verdad que espero que vos guste o tema a tratar e a seguir disfrutando os faladoiros, que seguramente que vai haber, que este é o inicio e vai haber moitos máis a partir de agora. Moitas gracias, deixo-vos con Sonsoles, diputada provincial, tamén para que vos dedique unhas verbas. Bueno, pois gracias Ana, gracias Cristina. Escoitase. Bueno, a verdad que é unha alegría porque xa pasaron moitos días sen ter o faladoiro, xa botaba de menos a este encontro, non, que nos parou aí a Semana Santa, e unha vez máis estamos aquí para seguir aprendendo, seguir escoitando palabras sabias sobre feminismo, non, que a todos nos fan falta. Comentaballe antes a Cristina, pois eso, que esta semana precisamente tuve no meu ámbito personal pois unha discusión entre mulleres sobre precisamente non as disensións e os consensos do que é feminismo, do que non é feminismo. Feminismo é unha cousa moi amplia e aquí estamos precisamente pois para ver esa amplitude e despois cada un ten que facer tamén a súa interpretación. Eu sei que vai a ser seguramente un placer explicar esta ponencia e despois espero que haxa tamén debate. Tamén concordo con Ana que este programa que, bueno, ainda nos quedan dúas conferencias, a de hoxe e a vindeira, ten que continuar, supoño que será fácil que quede para despois do Brao, pero temos que seguir con este programa encima da mesa, que seña unha cita fixa xa a seguir falando e profundizando pois no coñecemento do feminismo que tamén nos fai a nosa sociedade. E nada máis, disfrutar e paso a palabra a Luisa para que presente a ponencia. Bueno, esta noite ven Cristina abajo. Moitas gracias por vir hasta Lugo, moitas gracias a todos e a todas por todas as tardes chove, non sei se me vale de conta, pero nunca parou de chover. Nunca. E ainda así aquí estamos, non? E ainda estamos. Bueno, Cristina é licenciada en Socioloxía pola Universidade da Coruña, posee un posgrado como técnica superior en Intervención Social con mulleres inmigrantes e 2 másters en Planificación e Xestión de Servicios Sociais e Estudios Interdisciplinares de Xénero. Na actualidade, traballa como coordinadora e ponente no curso Historia do Feminismo do Centro de Estudios de Xénero e Feminismo da Universidade da Coruña, dirixido por Rosa Couto. É consultora de xénero e igualdade para varios concellos da Coruña, para o Instituto da Muller e AMPAs en distintos colexios. O que fai, elabora planes de igualdade, diseño de programas, asesoramiento e formación. Hoxe vai-nos falar sobre a historia do feminismo hasta os nosos días, os movementos, as alianzas, os disensos. Sempre temos que recordar que estamos onde estamos porque antes estiveron elas, as bruxas, as mulleres da Revolución Francesa, a Ilustración, a Declaración de Seneca Falls, as mulleres negras dos Estados Unidos, as sufraxistas, os movementos dos anos 60 e 70 e o 8 de marzo de 2018 e tantos outros. Para entender a importancia do feminismo fai falla coñecer a historia e os logros do movimento feminista, saber que todos eses logros alcanzáronse con métodos pacíficos casi sempre e sobre todo coñecer o que se pretende dentro do feminismo, tanto desde o movimento feminista como desde a teoría, que non é outra cousa que alcanzar unha sociedade profundamente democrática onde todas as persoas teñan os mesmos dereitos e oportunidades e todas elas sexan respetadas e valoradas por lo que son, por lo que aportan como homes e como mulleres. Parece un camiño lento e longo, pero con movimentos históricos como o pasado 8 de marzo parece esperanzador. Temos que estar alerta cos espexismos, pero sin parar de camiñar hacia diante. Dice Amelia Valcárcel: no conozco casi nada que sea de sentido común. Cada cosa que se dice que es de sentido común ha sido producto de esfuerzos y luchas de alguna gente peor.
Cristina. O Foro Feminista Maruxa Maio, a invitación e felicitar tamén por esta boa iniciativa que o gallá en outros concellos ou deputacións pois tomen nota, porque pareceme que é moi necesario para que a xente cada vez se identifique máis co feminismo e coñeza que é o feminismo. Aínda que estamos pasando agora mesmo por un momento dulce, penso porque cada vez máis xente se define como feminista, aínda que non teña moi claro que é eso de ser feminista. Penso que hai que seguir labrando e penso que hai que seguir buscando a forma de que a xente se identifique como tal e que ao final o feminismo empape as súas vidas, as súas realidades. Entón, pois, parabéns por esta boa iniciativa. Respecto á presentación, fixome gracia agora que me dixeches o do máster, porque claro, nestes momentos decir máster é como, non ten moita credibilidade, porque ainda encima o meu é na UR, o sea, na Universidade de Rei Juan Carlos, entón é como horroroso, pero bueno, dito, bueno, pero eu estudiei, presentei todo, a miña directora foi Ana de Miguel. Bueno, dito isto, vou explicar, cando fago este tipo de charla, de faladoiro, normalmente en outro tipo de espacio, porque a mí gustame moito ter a xente máis cerca, incluso eu normalmente uso algún tipo de texto e invito a xente a ler algún fragmento, pero entendo que neste formato pois leo eu e non hai problema, máis que nada para que a xente sinta que está formando parte de todo o que eu estou aquí contando. O meu obxectivo con esta charla en realidade é, digamos que como un recoñecemento o traballo, o sacrificio de todas as mulleres e os poucos homes que loitaron polos dereitos das mulleres. E se a día de hoxe estamos aquí, estamos nos espacios públicos, temos uns dereitos a nivel formal, aínda que non sexa real, é gracias a toda esa historia que temos detrás. Entón, o que pretendo é facer como un percorrido en torno ás loitas, os hitos, vendo cales foron as demandas no seu momento, vendo quen foron os nosos aliados, os nosos erros, porque penso que temos que aprender, temos que ter unha memoria histórica para non cometer sempre os mesmos erros. E se imos cometer os mesmos erros, que sepamos xa de antemano quen estaba con nós e que sucedeu. Xa veredes como hai cousas que sucederon constantemente, unha e outra vez. Ao final da miña intervención, gustaríame que, en función do que eu vou contando e relatando, fixéramos unha reflexión sobre que cousas están vixentes a día de hoxe. Para min, a lectura é, por unha parte, positiva, porque penso, o que dixen antes, que estamos onde estamos, é moi positivo, pero tamén é negativo porque ves que hai cousas que non ten sentido que a día de hoxe sigan estando encima da mesa e teñamos que reivindicalas 8 de marzo. Eu, como normalmente este tipo de charla imparto a un público en xeral, non a xente que teña coñecementos moi profundos sobre feminismo, intento que sexa bastante lixeira, poño vídeos, poño algún tráiler, incluso poño música, porque a través tamén dos documentos visuais pois recoñecemos cousas e é máis fácil de dixerir. Así que bueno, antes de nada, cando falamos de movemento feminista, do movemento feminista, cando podemos falar de feminismo? De feminismo podemos falar no momento en que hai unhas demandas por parte das mulleres, consiguen organizarse entre elas, empezar a xenerar algún tipo de cambios sociais, algún tipo de debate. Non sempre foron, digamos,
se xuntaron moitas mulleres, pero sí que tiveron repercusión. Entón, eso digamos que é o feminismo. Entón, cando arranca formalmente? Cantos momentos, cantas olas do feminismo, que chamamos olas do feminismo hai na historia? Pois, si, por exemplo, tomamos en conta o que di Amelia Valcárcel, supoño que a maioría da xente sabedes quen é Amelia Valcárcel, que ven do feminismo da igualdade, do feminismo da ilustración. Ela fala dunha primeira ola, o sea, deste primeiro gran momento onde as mulleres de repente tiveron protagonismo e empezaron a demandar unha serie de cuestións, que foi o feminismo ilustrado, a segunda ola o feminismo liberal e sufraxista e a terceira ola o feminismo contemporáneo. Que pasa? Que o que temos maravilloso as feministas e o que tivo sempre maravilloso o feminismo é que hai debate, é que non estamos de acordo moitas veces, entón, ni siquiera estamos de acordo sobre isto. Se hai primeira ola, segunda ola, terceira ola, se estamos nunha cuarta ola, da igual. O interesante é saber que houve momentos que tiveron unha forte presencia e que tiveron unha repercusión a nivel histórico. Entón, bueno, comenzando por a primeira ola do feminismo ilustrado, aínda que sí que hai algunha autora anterior, 1789, que foi a Revolución Francesa, supoño que nos libros de historia todo o mundo estudiou a Revolución Francesa como un gran momento onde se alcanza a cidadanía. Pasamos dunha sociedade estamental, unha sociedade onde os monarcas son designados por unha cuestión divina, e coa Revolución Francesa de repente conseguimos alcanzar a categoría de cidadanía. Calquer varón, calquer home podía ser cidadán. Pasamos a unha sociedade de clase, onde independentemente de onde ti nazcas, podes chegar a conseguir un estatus. Entón, falan duns dereitos políticos, falan duns dereitos universais, falan do concepto de cidadanía. Todo iso penso que nos libros de historia, a día de hoxe na ESO, sigue aparecendo. Pero o que non conta os libros de historia é que a categoría cidadanía era simplemente para os varóns. As mulleres éramos ciudadanas de segunda, non existíamos. Entón, que sucede? A Revolución Francesa tamén é consecuencia dunha situación de empobrecemento da sociedade. Ese empobrecemento, unha vez máis, como vemos ao longo da historia, as máis perxudicadas son as mulleres. Estaban nunha situación onde polas guerras, os conflictos, por esta sociedade estamental, non tiñan recursos, non tiñan capacidade para poder alimentar os seus fillos, as súas fillas, as familias, etc. Que sucede? Que cando xa estaba creándose un ambiente bastante conflictivo, o día do asalto da Bastilla, en realidade, o motivo, o sea, a chispa, o sea, que emprendeu todo iso foi que as mulleres saíron á rúa reclamando pan para os seus fillos e fillas, porque non podían máis. Entón, miles de mulleres saíron á rúa, pediron unha serie de dereitos, pediron cumprir cuns mínimos e produciuse o asalto á Bastilla. Sucedeu algo estupendo. A sociedade estamental de repente empeza a mudar, pasamos a unha sociedade de clase, sí, pero que pasa? As mulleres de repente din, mira, que estamos aquí, que nós tamén formamos parte disto, nós tamén formamos parte da Revolución Francesa. Bueno, al final pasou a historia pois como un hito, pero sin ter en consideración todo isto. Por iso tamén penso que é moi importante que nos institutos e nas escolas, cando estamos falando de aplicar a perspectiva de xénero, que o xénero sea algo transversal, cando explican a Revolución Francesa, teñen que falar disto, teñen que falar de como as mulleres fomos completamente apartadas, invisibilizadas e non nos tiveron en conta. Bueno, pois neste momento tan importante estaba a figura de Olympe de Gouges,
que non sei se estades familiarizadas con Olympe de Gouges, hai un cómic moi bonito agora que saiu que conta toda a súa historia. Entón ela decía, si la mujer tiene derecho a subir a la horca, entonces tamén tiene derecho a subir a la tribuna. Ela escribiu o cuaderno de quejas. Había o cuaderno de quejas por parte dos homes, ela fixo o cuaderno de quejas por parte das mulleres. Pois o que sí que conseguiu foi o dereito de acabar no cadalso. Eso sí que o conseguiu. Como os homes, sí, moitas mulleres desa época que estiveron activas pedindo que as mulleres foran recoñecidas como cidadanas, o conseguiron ao final, porque sí que as levaron ao cadalso. Ela foi un exemplo desto. Logo, en Reino Unido, en Inglaterra, temos a Mary Wollstonecraft, que probablemente a coñezades. Tamén, como di aquí na ilustración, non deseo que as mujeres tengan poder sobre os hombres, sino sobre sí mismas. Ela escribiu a Vindicación dos Dereitos da Muller en 1790, eu creo recordar, 1793, penso. Nese libro, pois, falaba dos dereitos que quería alcanzar, dereitos de cidadanía, poder acceder ao traballo, poder acceder co mesmo salario, poder ter patria potestad sobre os seus fillos e fillas, bueno, cousas que penso que quizáis siguen aquí presentes a día de hoxe. Pois esta muller ten unha anécdota moi bonita, bueno, ela foi parella, non me gusta nada referirme a unha muller en base a filla ou parella, pero neste caso foi parella dun político anarquista, tivo unha actividade política moi intensa, unha vida persoal tamén moi potente, pero ela era moi desgraciada, pero era moi desgraciada porque a súa situación de inferioridade, de subordinación, polo feito de ser muller, non poder tomar determinadas decisións, non poder acudir a determinados espacios, pois xeneráballe moitísima frustración. E tivo a mala sorte que unha das veces que quiso suicidarse, es que a mí me parece tan simbólico, nesa época as mulleres levaban enaguas. Que pasa? Se tira ao río, e a propia enagua colleu e tirona para arriba, entón non conseguiu hundir. Entón, claro, é como, o feito de ser, a vestimenta de muller te está impedindo incluso tomar a decisión de quitarte a propia vida. E resultame moi, pois eso. Alguén levantou a man? Non, pensei que alguén levantou a man para facer, perdón. Bueno, pois o dito que existían xa mulleres no feminismo ilustrado, aquí poño simplemente dúas para que as teñades de referencia, pero tedes moitas máis. E bueno, despois da ilustración, que foi eso, finais do século XVIII, principios do século XIX, chegamos ao que chaman a segunda ola, que é o sufraxismo. Entón, as sufraxistas o que pedían eran, a ver si... Por eso, por favor, pensade na actualidade, a ver que cousas podemos poñer nunha lista de cousas en común cas sufraxistas. Incorporación da muller ao traballo, capacitación profesional e apertura de novos horizontes laborais, é dicir, que non haya parede de cristal, que non haya teito de cristal, que non haya o chan pegajoso, estas cousas. Denuncia as leis que piden o acceso das mulleres á educación superior, traballos non proletarizados e actividade política. Dereito ao voto, que o sufraxismo realmente polo que pasou a historia na memoria é pola vindicación do dereito ao voto, pero o que non pasou a historia, que ademais foi o último que se recolleu na declaración de Seneca Falls. O sea, na declaración de Seneca Falls, que foi en 1848, as mulleres empezan a escribir pois incorporación da muller ao traballo, mellora da educación, eu non teño por que ser sumisa ao meu marido, e no último momento foi como, bueno, xa que estamos todas tolas, estamos aquí arriba, pongo de dereito ao voto. Pero foi como, digamos, algo que se incluiu pensando que realmente era algo que non se podía nese momento aspirar. Que pasa? Que ao final o dereito ao voto se convertiu no emblema do sufraxismo. Eso supuso para o Estado algo moi incómodo.
Pero sigo, elas pois pedían o dereito a voto, melloro da educación, que non querían esa situación de sumisión ao home polo contrato matrimonial, a equiparación de sexo na familia como medio de evitar a subordinación da muller e a doble moral sexual. A doble moral sexual é a situación da muller e do home da familia. Pensemos se a día de hoxe existe esa igualdade. Entón, non sei se coñecedes a película As sufraxistas, que é maravilloso, no tráiler sae todo. Esa película a min gústame bastante porque reflexa bastante ben cal era a situación das mulleres na fábrica, reflexa tamén moi ben o pacto interclasista entre mulleres burguesas e mulleres obreiras, como tiñan unhas demandas comuns e tiveron a capacidade de loitar e protexerse uns a outras aproveitándose do lugar onde están, sacan a luz a parte máis belixerante. Ti antes comentabas que as feministas normalmente fomos pacifistas. Sí, pero tamén nun momento dado tiveron que optar por a violencia. Entón, dentro das sufraxistas, que tampouco se fala moito, as sufraxistas dividíronse en dúas seccións. Unha que era máis moderada e outra que era máis radical. E a radical optou por quemar o correo para romper coas comunicacións, chegaron a poñer bombas en edificios que pertenecían ao Estado pero que non houbera personas, rompendo escaparates. O sea, que pasaba? Que as sufraxistas chegaron un momento en que veron que polas boas non conseguían nada. O Estado, ademais, o que facía era invisibilizalas. Non existían. Como non existían, non salían nos medios de comunicación, entón a sociedade non era consciente das demandas que tiñan sobre a mesa. Entón, ao final, non sei se coñecedes a familia Pankhurst, que foi a nai, as fillas, Cristabel e Silvia Pankhurst, que optaron por, incluso hubo unha división familiar, a nai e a filla optaron por a violencia, unha forma xa de conseguir que o goberno, que o Estado empece a tomarnos en serio. A cuestión é que foi o que funcionou. Eu non digo nada, que estou baixo unha institución, pero que estas cousas hai que telas en conta. Entón, vou poñer o tráiler. Bueno, non sei se supoño que sí, que hai sonido. ¿Trabaja usted en la lavandería de la fábrica? Nací en la lavandería. A media jornada a los 7 años. La jornada completa desde los 12. ¿Qué supondría el voto para usted? El voto femenino, el poder está en vuestras manos. A nadie le importa eso. A algunas sí, así que no seas bocatas. Toda la vida he sido respetuosa. He obedecido a los hombres. Eres una esposa, mi esposa, y ese es tu papel. Ya no puedo seguir así. No subestiméis nunca el poder de las mujeres para decidir nuestro destino. No nos han dejado alternativa. Desafiad al gobierno. ¡Por el voto femenino! Tenemos que cortar el centro de comunicaciones. Mi trabajo es aplicar la ley. No puedo cumplir una ley que yo no he redactado. Se ha llegado a un estado de anarquía que debemos atajar. Castigue a los responsables de forma que se... Les impediremos que sigan. ¿Qué van a hacer? Encerrarnos a todas. Somos la mitad de la humanidad, no pueden detenernos a todas. No queremos quebrantar las leyes. Queremos
único camino es avanzar. Yo no soy ni más ni menos que usted. Venceremos. No te rindas nunca. No abandones la lucha. Vale, Meryl Streep representa a Pankhurst, de la familia Pankhurst, y fue un referente dentro, o sea, digamos que quizás fue la sufragista más conocida. Supongo que las personas que habéis visto la película, o las personas que conocéis, que coñecedes, como estaba escoitando en castelán, que coñecedes a historia do sufraxismo, o que sucedeu foi que nunha carreira de cabalos, unha das sufraxistas, que se chamaba Emily Davison, pasou a historia como que se suicidou, que é moi bonito no sentido de darlle esa connotación romántica e de entrega e sacrificio pola causa. Non está moi claro, pero a cuestión é que sí que tivo o efecto que buscaban, que foi que o día que Emily Davison faleceu, de repente 500.000 mulleres saíron á rúa e fixeron un entierro tan potente que o goberno tivo que tomar nota, e a partir dese momento as cousas empezaron a mudar para elas, vale? O sea, que ese tipo de situacións sí que teñen unha repercusión, moitas veces. Sigo. Bueno, aquí puxen imágenes para a situación das mulleres no sufraxismo. Eran mulleres moi activas, con moita presencia nas fábricas. Como vimos, aí sale todo, se tiñan que enfrentar a situacións de abuso cos xefes, as situacións de abuso cos xefes, é do que está falando. Están falando de que están traballando moitas horas, están cobrando pouquísimo e menos que os varóns. Están falando da patria potestade, que nese momento a tiña os homes. As mulleres non podían decidir sobre as mulleres. Pensemos en cousas que están empezando a debatirse. Logo falamos. Fala de que non queren quebrantar as leis, o que queren é escribir as leis. Pensemos en quen está escribindo as leis a día de hoxe e o efecto que ten sobre as mulleres. As sufraxistas, en un período de 5 anos, 1000 mulleres foron encarceladas. Imaginade, a día de hoxe, se no Estado español 1000 mulleres foran encarceladas polas súas movilizacións como feministas. Para que pensedes a envergadura que tivo o sufraxismo e a movilización das mulleres. 500.000 mulleres na rúa, nunha manifestación, 1000 mulleres encarceladas por non asumir as leyes que habían e por facer todo tipo de accións. O sea, foi moi potente. E as demandas que tiñan sobre a mesa. E aquí tedes diferentes imaxes, a de o atropello de Emily Davison, e logo o que é a viñeta, é porque as mulleres que estaban encarceladas as sometían a, claro, moitas delas poñíanse en folga de fame. E que pasaba? Obligaban a comer, e esa era a forma, meténdolles ondas, bueno, terrorífico. Tamén nesa época, e podemos pensar no que sucede a día de hoxe, o tema da prostitución, Josephine Butler falaba de que a prostitución era algo que servía para estar a disposición dos homes, e o que sucedía nesa época é que os homes non tiñan que cumplir con ningún tipo non tiña que cumplir con nada, simplemente as mulleres que eran prostitutas tiñan que pasar por unhas inspeccións médicas brutais. O sea, obligaban, e entón, que pasa? Moitas delas acababan morrendo desangradas, morían por enfermedades venéreas, e o control era sobre elas. Eles podían campar libremente e o control era sobre elas. Bueno, pois estas cousas estaban pasando na época do sufraxismo. E gústame moito esa imaxe, porque, claro, nos medios de comunicación empezaron a facer unha campaña sobre que as sufraxistas eran mulleres que estaban desequilibradas mentalmente,
en serio, o sea, empezou unha campaña diso. Empezaron a decir que as sufraxistas eran mulleres amargadas, super feas, que non encontraban marido, e que por eso querían, e que ademais, claro, eso de querer votar era porque tiñan algún tipo de trastorno. Entón, bueno, pintaban as sufraxistas así. Entón, claro, a mí cando me falan de feminazi, eu penso, pois claro, unha feminazi, o que chaman a día de hoxe feminazi, pois é iso. Bueno, as imaxes de como pensaban que eran as sufraxistas, unha muller así dominante, controladora, e o pobre home aí cos dous nenos, pasando fatal, e como acabarían as mulleres, empezaban a traballar, que claro, non imaginaban que un home iba a empezar a facer as tarefas da casa, entón era, ti pa que queres traballar, se logo chegas da fábrica, chegas a casa, tes que facer as cousas de casa, a ver, o da doble xornada, que non te interesa, muller, entón, bueno, pois todo iso xa nesa época, e de verdad, hai moitísimo, o sea, porque eu non me podo estender moito, pero é que hai moitísima documentación sobre todo o que sucedeu, aparte que está moi ben documentado. Bueno, non sei se coñecedes a figura de Harriet Taylor e Stuart Mill. Stuart Mill é o que chamo eu o primeiro home feminista da historia. Foi un home que realmente fixo moitísimo por loitar polos dereitos das mulleres. No Parlamento pediu o voto, posicionouse en contra da prostitución, intentou aprobar leyes de igualdade salarial, era un home realmente feminista que, ademais, a súa compañeira, Harriet Taylor Mill, foi unha muller que moi intelixente, con moita cultura, que estivo casada, bueno, tivo a mala sorte de casar cun tipo bastante complicado, viviron unha historia de amor así moi turbulenta, ela afortunadamente enviudou, entón puideron casar. Entón, Stuart Mill, que era parlamentario no Reino Unido, escribiu unha carta pública que teño aquí, onde, cando falamos de amor, para min isto é amor. Amor pola súa compañeira, amor pola humanidade, polas mulleres. Isto é xusticia social. El di, estando dispuesto, si es que tengo la dicha de obtener su consentimiento a contraer matrimonio con la única mujer de las que he conocido, con la que lo habría hecho, decidido hacerlo y siendo el carácter de la relación matrimonial tal y como lo establece la ley, de tal manera que tanto ella como yo lo rechazamos total y conscientemente, entre otras razones porque concede a una sola de las dos partes del contrato el poder legal y el control sobre la otra persona, sobre su propiedad y su libertad de acción, independientemente de cuál sea su propia voluntad y de sus deseos. Yo, no teniendo medio alguno de desposeerme legalmente de este aberrante poder, como con toda seguridad lo haría si pudiera contraer de forma legal y vinculante un acuerdo de esta naturaleza, siento que es mi deber expresar por escrito una protesta formal contra el poder que me confiere la ley matrimonial actual y una solemne promesa de no hacer jamás uso de tal poder en ningún caso y bajo ninguna circunstancia. Y en caso de contraer matrimonio con la señora Taylor, declaro que es mi intención y voluntad y la condición del compromiso entre nosotros que ella conserve en todos los aspectos la misma libertad de acción y de disposición de sí misma y de todo lo que le pertenece o le pueda llegar a pertenecer, como la tendría si no hubiera tal relación matrimonial. Y niego y rechazo de forma absoluta toda pretensión de haber adquirido el más mínimo de estos derechos en virtud de dicho matrimonio. Esto lo hizo un señor parlamentario públicamente. Imaginaos la mofa, imaginaos lo valiente que foi escribir algo como isto, facelo públicamente. El escribiu un libro que é a Asociación das Mulleres, que tamén o que está é facendo unha exposición sobre cal debería de ser a situación das mulleres nese momento. Bueno, estamos falando de sufraxismo, estamos falando de cousas que sucederon fora, non sei se sabedes quen escribiu isto. Bueno, lede, Rosalía de Castro, 1858. É o primeiro manifesto feminista do Estado español, que moitas veces non o poñemos en consideración, pero isto
é feminismo. Está falando de ser un ser libre, da súa situación. Non sei se coñecedes a parte non romántica de Rosalía, sino a parte feminista, que é brutal. O que pasa que pasou a historia como a romántica que se quere suicidar, pois Rosalía en algunha das súas novelas que ademais ubica na Costa da Morte fala de sororidade, fala do amor romántico como algo que ten completamente oprimido as mulleres. O sea, a obra de Rosalía, se lle fai unha lectura, María Xosé Queizán acaba de publicar un libro falando da obra de Rosalía dende unha perspectiva feminista, é moi interesante. Bueno, entón aquí tedes a Rosalía de Castro. No quiero ceñirme a las reglas del arte, mis pensamientos son vagabundos, me imagino errante y mi alma solo se satisface de impresiones. Luego, nesa época, xa, porque tamén é importante nomealas, dentro do feminismo, hubo o feminismo socialista, o feminismo marxista, non sei se coñecedes a Flora Tristán, sí, non? Vale, unha muller, bueno, impresionante, moi implicada a nivel político. Alexandra Kollontai, coñecedes a Alexandra Kollontai como pasou a historia? Unha vez máis, como pasamos as mulleres a historia? Alexandra Kollontai, política, feminista, activista, escritora, que se enfrentou a moitísimas situacións, que ao final saiu prexudicada. Esta muller falaba, entre outras cousas, sí que é certo porque era importante, ela falaba de que era necesario, como falaba da familia, falaba das relacións de amor, e falaba de que as relacións de amor e a familia había algo que non estaba ben, porque había unha situación de desigualdade. Entón, non se podía construir un amor en liberdade. Entón, o seu sono era, ela falaba do home novo e a muller nova. Entón, cando o home novo e a muller nova se deran, entón existiría o amor verdadeiro. Que pasa? Que ao final pasou como a bolchevique enamorada, a historia. Que como, a ver, outra vez pasamos como Rosalía, pasamos como as románticas, pois non, esta muller ten moito discurso detrás a nivel de clase, a nivel político, escribiu sobre un tema fundamental que é o amor. A día de hoxe no feminismo estamos traballando o tema do amor. Vemos que xa se traballaba nese momento tamén o tema das relacións de parella, o amor romántico, e lo que fai unha crítica a ese amor romántico tamén. Bueno, e entón, entre a segunda ola e a terceira ola, entre medias temos a unha muller que seguro que todos e todas coñecedes, que é Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir, digamos que para o feminismo de igualdade, escribiu a Biblia do feminismo da igualdade, que é o segundo sexo. O segundo sexo supón un antes e despois a hora de conceptualizar determinadas cousas. Entón, Simone de Beauvoir, que ademais é curiosa a súa, o sea, ela faise feminista con 40 anos. Con 40 anos. O sea, que moita xente aínda lle queda un recorrido ata chegar aos 40 anos. E foi ademais porque ela, unha muller moi intelixente, moi activa a nivel político, moi activa a nivel artístico, literario, que pasa que ela nas súas carnes, digamos que como se movía nunha élite, en ningún momento fixo a reflexión de si por ser muller, quizáis, a súa vida foi de determinada maneira. E un día que estaba nunha cafetería ao lado do río, con todos os intelectuais da época, un deles preguntoulle: mira, pero ti nunca pensaches que o mellor o feito, o sea, plantearonlle a dúbida, e a raíz dese momento, non lembro quen foi o pensador, empezou a escribir o segundo sexo con 40 anos, e de repente o segundo sexo toca todo, toca o tema do aborto, toca o concepto de muller, fala de que a muller non nace, se hace, somos construcións sociais, existe unha bioloxía, pero todo o que ten que ver coas nosas actitudes, aptitudes, sentimentos, como conceptualizamos o amor, como conceptualizamos as relacións, todo é unha construción social. Entón, claro, eso é maravilloso, porque de repente é dar a oportunidade de decir, eu, polo feito de nacer muller, non significa que teño que ser todo iso.
dar a oportunidade de poder empezar a cambiar todo iso. Entón, bueno, Simone de Beauvoir, aparte de cambiar a historia dentro do feminismo con ser muller, non se nace, se hace, tamén tocou moitos outros temas. Por exemplo, aquí poño frases que para mí son moi importantes, como el día que una mujer pueda no amar con su debilidad, sino con su fuerza, no escapar de sí misma, sino encontrarse, no humillarse, sino afirmarse, ese día el amor será para ella como para el hombre, fuente de vida y no un peligro mortal. Cando falamos de violencia de xénero, penso que ten un pouco que ver con isto mesmo que Simone de Beauvoir decía. Outra cousa que penso que tamén temos que presente no feminismo a día de hoxe. El opresor non sería tan fuerte se non tuviese cómplices entre los propios oprimidos. Fundamental, ahora tamén, de facer un traballo con nós mesmas, no día a día, na cotidianidade, como reproducimos determinadas cousas. Chego Betty Friedan coa mística da feminidade, que non sei se coñecedes este libro. A Betty Friedan, digamos que foi moi importante e moi relevante, pero é un tipo de feminismo liberal, é un tipo de feminismo que además se ubica, digamos, en Estados Unidos, en la clase media burguesa, pero non quita que tivo a capacidade de poñele nome a algo que non tiña nome, ese problema que non tiña nombre. Vou ler isto, escrito por Amelia Valcárcel. En aquellos años, escribe Friedan, el éxito, incluso para las sofisticadas mujeres de la clase media, consistía en ser una feliz ama de casa. ¿Qué era lo que movía todo aquello? ¿Qué hacía que la mística pareciera inevitable, absolutamente irreversible, que cada mujer pensara que estaba sola ante el malestar que no tiene nombre, sin darse cuenta jamás de que había otras muchas mujeres a las que no les producía el menor orgasmo sacar brillo al suelo del cuarto de estar? ¿Qué sucede en esa época? Lo que refleja Betty Friedan en este libro, que fue un bestseller en su momento, es que con la Segunda Guerra Mundial, con la Primera y la Segunda Guerra Mundial, los hombres se van al frente. Mueren muchos de ellos. Las mujeres tienen que salir a ocupar los espacios de los hombres. Las mujeres de repente se ven abocadas a tenerse que formar en profesiones nuevas, a tener que ser autónomas, a hacer muchas cosas que hasta ese momento estaban haciendo los hombres. ¿Qué pasa? Empieza un proceso de empiezan a ocupar el espacio en todos los ámbitos, en deporte, en las fábricas, en los espacios públicos, en todos los sitios. Los hombres, después de Primera Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, vuelven a casa, tasa de paro, desempleo, ¿qué hacemos? Mandamos a las mujeres de vuelta a casita, porque además estos hombres que vienen de luchar en el frente tienen idealizada esa imagen de familia. Esa mujer preciosa, rubia, porque además en esa época, como ella estudia en este libro que ahora os explico, el 80% de las mujeres en Estados Unidos se teñían de rubio. Esa era imagen de, ¿conocéis la serie de Mad Men? Vale, refleja perfectamente ese momento, los años 50, que es la imagen de Betty Draper, que es una mujer que está en su casa, a las afueras, una vida supuestamente feliz con su familia, con su marido, con un buen puesto, tiene incluso electrodomésticos, y ese es el error, ese es el gran error, que estas mujeres de repente aún encima tienen tiempo libre, formadas con tiempo libre en sus casas, dicen, ¿y yo qué hago aquí? Claro, entonces, ¿qué sucede? Pues de repente dicen, pues hay que empezar a dar respuesta a todo esto, pues vamos a empezar a sacar un montón de recetas para que las mujeres tengan que hacer elaboraciones muy complicadas y así puedan, de alguna forma, pues ocupar esos espacios que los electrodomésticos han empezado a aligerar. Entonces es cuando empieza la época de las cupcakes, empieza la época de estas recetas que requiere, oye, ponerle cabeza, ponerle tiempo, hacer una planificación de las compras, de los gramos, que el peso, claro, que lo que podías hacer en 5 minutos de repente son 4 horas. Bueno, 4 horas que no estoy aburrida. Pues esto es en respuesta
a que estas mujeres de repente empezaron a notar un gran malestar. Entonces, Betty Friedan, que ella sufrió eso, ella trabajaba en una empresa de publicidad, de repente la mandaron para casa y empezó a leer y a preocuparse, empezó a detectar determinadas cosas. Entonces, comenzó a hacer una investigación sobre las revistas antes y después de la Segunda Guerra Mundial, antes y después de que los hombres volviesen del frente. Entonces, la imagen de las mujeres, por ejemplo, en las revistas durante la Segunda Guerra Mundial, eran las mujeres empoderadas, con el atuendo de la fábrica, mujeres que conducían, mujeres muy activas, mujeres que estaban fuera de casa, era ese tipo de imagen. De repente empiezan las imágenes de mujeres pues como lo que estoy mostrando. Ah, no, aquí no está. Bueno, pues mujeres pues rubias, cándidas, como un poco Doris Day, la imagen de Doris Day, de esa candidez y lo mejor que me puede pasar en el mundo es que tú me quieras y tener 3 o 4 hijos y esa imagen. Entonces, Betty Friedan, aparte de hacer un estudio sobre las revistas, sobre los medios de comunicación, también empieza a investigar con médicos de cabecera y consigue tener el expediente de muchísimas mujeres de clase media, con un perfil muy similar, que todas van al médico con el mismo síntoma, están tristes y están deprimidas y no saben por qué y se sienten culpables. Que en Mad Men, hay un momento que sucede todo esto. Y es lo que Betty Friedan llama ese problema que no tiene nombre. Y ese problema que no tiene nombre es la mística de la feminidad. Es el que me han dicho que lo que me va a hacer feliz es la feminidad en la máxima potencia. ¿Y qué es la feminidad en la máxima potencia? Estar casada, tener hijos e hijas, ocuparte de tu casa, hacer feliz a tu marido, cumplir con todos esos mandatos que te han dicho, que es ser una mujer, ser muy, muy, muy femenina. Entonces, ella hace toda esa investigación, bueno, os lo digo, hasta estudió la cantidad de mujeres rubias que había en esa época, etcétera, etcétera. ¿Qué pasa? El identificar este problema y de repente este libro empezó a venderse muchísimo y se convirtió en un bestseller y tuvo una repercusión entre las mujeres de Estados Unidos que fue brutal. Entonces, para mí, un ejemplo maravilloso es Lesley Gore, una cantante que leyó este libro. Y entonces vais a ver el antes y después de Lesley Gore. Antes de leer La mística de la feminidad. Bueno, ¿os hacéis una idea sobre qué está hablando? Aquí tenéis la letra. Sol, piruletas y arcoíris, todo lo que es maravilloso, lo que siento cuando estamos juntos, más brillante que un centavo de la suerte. Cuando estás cerca, la nube de lluvia desaparece, querido, y me siento tan bien cuando estás conmigo. Bueno, es todo un canto al amor, a que tú lo eres todo en mi vida, es lo que me completa. Lesley Gore lee este libro como millones de mujeres en Estados Unidos en ese momento, que es lo maravilloso, y de repente se marca esto. Bueno, el título ya...
Bueno, os hacéis una idea. Supongo que esta canción la conoceréis porque además Lesley Gore se convirtió en una de las activistas más potentes hasta que falleció hace cosa de 2 años del derecho al aborto, se posicionó de parte del Partido Demócrata. Bueno, pues Lesley Gore representa un poco lo que sucedió con muchísimas mujeres por este libro, que, insisto, sí que es verdad que Betty Friedan es una feminista liberal, muy centrada únicamente en una realidad de mujeres de clase media, pero no se le puede quitar el valor de que realmente le pone nombre a algo que sucede en muchos otros lugares a muchas otras mujeres, ¿vale? Que es una realidad compartida. Vale. Bueno, y entonces ya entramos en la tercera ola y aparece Kate Millett. Kate Millett, bueno, lo que sucede otra vez, lo de siempre, es como en la Revolución Francesa, las mujeres pidiendo, exigiendo, reivindicando, bla, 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 nos dejan apartadas. Los 60-70, izquierda, de repente todos y todas somos muy, muy de izquierdas. Nos apoyamos, las mujeres se implican hasta el máximo en todas las reivindicaciones desde la izquierda y una vez más la escena es que en la gran reunión final, antes de que hubiese la gran escisión del feminismo de la izquierda, fue que en el último momento, cuando había que recoger las reivindicaciones de las mujeres feministas dentro del programa de la izquierda que iba a presentar, les dijeron que, bueno, eso ahora mismo no es lo más adecuado porque nos va a desfavorecer. Entonces, vamos ahora a poner esto y ya si es un poquito más adelante, lo incorporamos. No sé si os suena todo esto. Vale, ya si eso lo incorporamos. Entonces ya Kate Millett y sus compañeras dijeron, pues mira, ya estamos cansadas, entonces ya no vamos a esperar más, nos vamos a montar el partido feminista. Y así fue. Además, Kate Millett escribió Política Sexual, que es su libro, en realidad es su tesis. Lo que pasa es que esta mujer no era consciente de lo que estaba escribiendo. Kate Millett es la feminista, la escritora, que le pone nombre a eso que todas y todos tenemos ahora en la boca y nunca nadie hasta ahora había nombrado. Hemos hablado de feminismo, hemos hablado de demandas, pero hasta ahora no hemos hablado del gran concepto. ¿Sabéis cuál? Sí, pero ¿cuál es el concepto? El patriarcado. Kate Millett por primera vez habla de patriarcado. Entonces, lo que supone eso es ponerle nombre a esa estructura que oprime. Entonces, claro, su tesis se acabó convirtiendo en Política Sexual, donde, como veis aquí, bueno, se divide en 3 partes. A primeiras, estaba falando en castelán, perdón, é que cos temas dos vídeos pasou galego-castelán. A primeira parte xira ao redor da afirmación de Millett de que o sexo reviste un cariz político que adoita pasar inadvertido a maioría das veces. A segunda parte é eminentemente histórica e o seu obxectivo é aclarar a transformación das relacións sexuais tradicionais experimentada a finais do século XIX e principios do século XX. Na terceira parte o que fai é un análisis que aparte é brutal sobre todos estes escritores tan modernos desa época, Xeneración Beat, Miller e todos estos, que realmente son completamente misóxinos, erotizan as violacións, falan de que as mulleres gozamos cando nos violan e que a literatura está moi ben. O que pasa é que parecía que estaba normalizado que a nosa sexualidade era iso. Entón, o que fai é un análisis de varios autores desa época dicindo é que o patriarcado di que a nosa sexualidade é iso e, ademais, ainda encima, o relato que están xenerando os homes está corroborando todo isto. Entón, bueno, a política sexual pasou a historia por eso, porque, ademais, fala do patriarcado. E, unha vez máis, fala das relacións da parella, fala de que todo o que sucede dentro nas nosas vidas individuais é algo que é consecuencia de un sistema que condiciona absolutamente todo, condiciona a nosa sexualidade, condiciona as nosas relacións de parella, condiciona as relacións familiares, todo, o persoal é político, de aí arranca, o persoal é político.
Nada é axeno a política, nada é alleo a política. Bueno, e esta frase que todo el mundo conocerá: el amor ha sido el opio de las mujeres, como la religión el de las masas. Mientras nosotras amábamos, ellos se dedicaban a gobernar. E iso é o que querían, e por iso tamén na esquerda dixeron: bueno, venga, que xa así eso máis adiante incorporamos o de sempre. E chegamos aos anos 80 con Judith Butler. Bueno, aquí empeza unha nova época que podemos chamar posfeminismo, podemos falar de posfeminismo, de teoría queer. Aquí empeza unha gran riqueza a nivel teórico, que iso é maravilloso, que xenera moito debate dentro do feminismo, xenera moitas inquedanzas, xenera conflictos que aínda están sin resolver e que é moi difícil e que temos que abordarlos dunha vez porque non están resoltos. Judith Butler publica El género en disputa, que va un paso máis alá de Simone de Beauvoir. Simone de Beauvoir decía: a muller, o sea, o concepto de muller como o femenino é unha construción social. Pero Judith Butler di que o propio sexo biolóxico tamén é unha construción social. Ou seja, non existe a categoría muller biolóxica, home biolóxico. Entón, claro, eso supón un revulsivo. Que sucede coa teoría queer? A teoría queer serviu, de alguna forma, para dar resposta a toda a ola conservadora que estaba xurdindo nos 80 con Reagan, con Margaret Thatcher, con toda esta xente, é que a día de hoxe a teoría queer é unha ferramenta que está, e o digo xa como coa miña experiencia traballando con adolescentes en institutos. A teoría queer ofrece algo que é moi interesante e moi necesario e que quizáis non se estaba abordando ata agora da forma necesaria dende o feminismo, que ten que ver co todo o tema da diversidade, como rompe con esas categorías pechadas, con ese binarismo e con ese dualismo. Que sucede? Que a xente máis nova se identifica moi rápido con todo iso. Que pasa? Que se non hai un traballo anterior pode xenerar confusións. E logo, claro, pasan as cousas que pasan a hora de establecer quen é o suxeito político do feminismo, que logo, se queredes, podemos falar diso. Pero a teoría queer, todo o movimento que ven dende os 80 en adiante, é moi enriquecedor, é moi cuestionador e supón un reto para o feminismo, porque cuestiona o propio suxeito político do feminismo. Entón, aí onde nos ubicamos. Bueno, a día de hoxe penso que hai unha serie de consensos dentro do feminismo, que está claro que dentro do feminismo temos moi claro que estamos vivindo unha reacción patriarcal, que penso que nese sentido estamos todas e todos de acordo, sí ou non. Agora xa aquí sí que pido, por favor, participación. Unha reacción patriarcal. Que? Sí ou non? Estades de acordo? Sí, vale. Que hai unha xusticia económica, unha injusticia económica na situación laboral de mulleres e homes, penso que eso tamén non hai ningún tipo de debate dentro do feminismo. A loita contra as violencias das mulleres, tamén penso que é algo que temos bastante claro, que temos que poñer en valor os coidados, e que temos que poñer as demandas do feminismo por riba das organizacións políticas. Penso que neso hai bastante consenso, e penso que isto foi o que levou a ese movimento o 8 de marzo. Que o 8 de marzo para min foi espectacular, porque ademais conseguiu mover a xente que non se identificaba como feminista. O sea, xente que nunca se definiría como tal, que tampouco ten un discurso potente, de repente recoñece que hai unha serie de situacións como é a brecha salarial, a violencia contra as mulleres, etc., que fai que a xente se mova. Xente que non se movería en outro momento, sí que vai á rúa e se move. Isto é gracias aos consensos. Os disensos, que entendemos como reacción patriarcal, porque a mellor para min reacción patriarcal é a mística da maternidade, a idealización da maternidade, ou non. Para min reacción patriarcal pode ser a xestación subrogada, ou non. Para min a reacción patriarcal pode ser a regularización da prostitución, ou non.
nesas cousas non hai acordo dentro do feminismo. Agora mesmo dentro do feminismo estamos con dos discursos diferentes e temos que chegar a acordos de mínimos. Logo, aí decía, maternidade e crianza, prostitución, traballo doméstico remunerado. Temos un acordo dentro do feminismo sobre si hai que remunerar o traballo doméstico? Tampouco. É algo que temos que abordar sí ou sí. O sea, este é un tema que temos que abordar e temos que dar resposta. E logo tampouco hai acordo sobre se o feminismo ten que estar nas institucións ou non ten que estar nas institucións. Entón, en positivo, todos os consensos. Eso foi o que levou o 8 de marzo. Agora, que eso non se quede nun recordo, que bonito foi o 8 de marzo, como esas mulleres, esas 500.000 mulleres en Londres, na rúa. Non, que isto xa agora xa se vai traducindo en cousas. E temos que buscar a forma de empezar a chegar a acordos puntuais, aínda que sexa. Al menos é a miña opinión. Bueno, o 8 de marzo foi unha resposta contundente á forte reacción patriarcal, interxeneracional, estivo xente de todas as idades na rúa, en máis de 150 países, con o tema do acoso sexual, a brecha salarial e a violencia patriarcal. Moveu a xente de diferentes sectores sociais e, o máis importante, colocou as mulleres no centro simbólico da sociedade. De repente, ese día inundábamos absolutamente todo o mundo falaba, estábamos en todos os medios de comunicación. Foi impresionante, foi a primeira vez que as mulleres estivemos en tantos puntos do planeta na cabeza da xente e ocupando o todo. E a legitimación por parte de xente que non pertenece ao feminismo que decía, sí, é certo, teñen toda a razón do mundo para pedir iso, que iso tamén é moi importante ese paso, porque hasta agora sempre hubo bastante reacción, digamos, de alguna forma xenera certo pudor recoñecer as feministas sí que teñen razón en isto, porque a palabra feminista ata agora sempre deu bastante medo. As cifras actuais son as mulleres, que vou contar, cobramos un 29% menos, 4.800 euros menos ao ano, necesitaríamos 7 décadas para acabar coa brecha salarial, o sea, aquí ninguén. Só o 22% das carreiras técnicas e tecnolóxicas, o 22% son mulleres e son justamente as que teñen o maior recoñecemento a nivel social, as mellores pagadas. O 98% dos coidados familiares seguimos sendo nós, o 75%, está máis, 77%, son mulleres, xornada partida, bueno, que levamos de anos 7 mulleres asesinadas, 2 por... E logo isto, que brutal, 1000 mulleres son violadas ao ano no Estado español. 3 violacións ao día. Estamos falando dos datos oficiais, o sea, as denuncias. Imaginade a cantidade de situacións de abuso e de violación que suceden no día a día. Eu, por exemplo, traballo moitísimo cos adolescentes o tema das relacións non consentidas, que non recoñecen como violación. O sea, ti estás borracha como unha cuba, este tipo abusa de ti e ti ainda encima te sientes culpable e non, eso a día de hoxe siguen sin asumir que son a violación. Por eso digo que estos datos están maquillados, non son reais. E, bueno, o que planteo é que podemos aprender da nosa historia, eso é o que planteo ao auditorio, que demandas siguen vixentes, cales son as nosas necesidades a día de hoxe, que pediríamos no próximo 8M e cal é o papel dos homes nas nosas reivindicacións, porque hai outra cousa que é moi importante. As mulleres xa tomamos nota, as mulleres xa estamos estudiando, estudiando a historia do feminismo, estamos sendo activas, estamos incluso posicionándonos, separándonos, nos sendo madres, enfadadas, bueno, estamos facendo todo para conseguir o que queremos. E os homes, en todo isto, que? O sea, os homes teñen que asumir xa un papel fundamental, porque moitas veces
non é que ti estes reproducindo determinadas cousas, o problema é que a túa pasividade faite cómplice, e que ti te estes aproveitando de que a túa compañeira que está facendo o mesmo cobra menos, pois ti és cómplice. E que ti, si, a tua muller é moi riquiña, resulta que ela é a que quere coller a baixa entera, pois o mellor tes que facer tu esforzo de decir, mira, que eu tamén quero coller parte da baixa, o sea, que hai que ter xa unha actitude non de como non fago, non son cómplice. Si, tes que empezar a mollarte, tes que empezar a ser proactivo, tes que empezar a sinalar os teus compañeiros cando fan algún tipo de mofa. Tes que recriminar determinados comentarios os teus colegas cando están falando desa maneira dunha muller. Este tipo de cousas que penso que os homes teñen que empezar a tomar conciencia. Afortunadamente están xurdindo por primeira vez na historia colectivos de homes que sí que se están posicionando, pero o que penso é que os nosos compañeiros de vida teñan un papel moito máis relevante en todo isto. E, bueno, non me enrollo máis, agora, se queredes, pasamos ao debate. Non sei como... Bueno, fun ben, non? Vale. Sí, non? Vale.